Quero falar do que nos atinxe a día de hoxe neste preciso intre de por que nos atopamos á beira do Centro de Saúde. Non é outro que hai unha semana, 10 días, anunciouse tanto no xornal La Región como nas redes sociais do Concello que a fin o Sergas se dignaría a mandar un novo médico e a cubrir esa praza baleira vacante no Centro de Saúde de Lobios após de case 2 anos de reivindicacións e de protestas. O problema é que cando marchou a médica en outubro do ano 2023, só, entre comillas, contábamos con un enfermeiro e a día de hoxe contamos con 2. Polo tanto, o Centro de Saúde tense que readaptar, ten que haber unha reorganización e unha readaptación para albergar a consulta do novo médico. Isto se lle trasladou xa hai unhas semanas por parte do persoal do Centro de Saúde á alcaldesa de Lobios para que reorganizara, adaptara e habilitara unha consulta para o novo médico, pero o problema é que hai unha consulta para a médica, 2 salas para os enfermeiros e despois a sala que se emprega para urxencias. O que está claro é que o que se suxeriu ou se chegou a suxerir é totalmente incoherente, para nada, e de recibo, que é compartir o médico, que comparta o médico a sala de urxencias coas urxencias. É dicir, se hai un paciente nunha consulta, que pretendemos? Que o paciente este na situación que este vestido, espido, este disposto ou non este disposto, que saia ao corredor e que agarda ali. O persoal do Centro de Saúde suxeriu e trasladou e comunicou unha idea que era bastante factible, que era empregar a sala de urxencias como a nova consulta para habilitar esa nova consulta ao novo médico e, por conseguinte, habilitar un box, incluso de pladur, que é algo totalmente sinxelo, doado de materializar e de executar, nunha das esquinas do Centro de Saúde para albergar precisamente esa sala de urxencias que se ocuparía coa nova consulta. Estamos ante unha situación moi grave. A señora Yáñez só tiña que montar un box que é algo totalmente asumible, que é perfectamente asumible en canto a custos, en canto a tema logístico e incluso en cuanto a tempo, porque se fai de seguido e case que coido dun día para outro. Dende o PSDG PSOE de Lobios, e creo que podo falar no nome de moitos veciños e veciñas que se atopan aquí a Arestora e de outros que non puideron vir, exiximos, non pregamos, exiximos á alcaldesa de Lobios para que monte ese box, para que por conseguinte habilite e axeite a consulta para o novo médico, para que se incorpore do xeito mediático e, sobre todo, en última instancia, que deixe de xogar coa saúde dos veciños e veciñas de Lobios.